Comprendo, claro. E agradezocho ben. Falaba cun dos meus compañeiros da policía. Vai agora interrogar os traballadores da tenda que hai en Usumasa. O número da matrícula non, pero comentaron que era un turismo de cor rosa. Espere un momento, señor Mouri. Será mellor avisar aos compañeiros de roubos, que son os que teñen xurisdición. E xa lle comentei que estou no meu día libre. Isto é o que temos. Sabemos que é un turismo de cor rosa e agora, cos datos da matrícula, hai xa un punto de partida para iniciar a investigación. Mako Kawasumi, de 22 anos, que vive en Shiromi, Osaka. A vostedes faiselles coñecido o nome. Señor Mouri, pero non veo aínda o señor Mouri. Tal como me dixo o señor Mouri polo teléfono, todas as caixas presentan a mesma rareza por aquí. Non esperaba menos de tan célebre detective. Fixen unhas pescudas. O señor Osamu Iwabuchi tiña un amigo que lle era case un irmán. E o outro elemento da parella é Sadao Manen, a quen consideraba o seu irmán máis vello. Así que é bastante probable que entrasen onte aquí á procura de obxetos de valor. O cura dixo: non será Kinji o cura? Si, un fanfurriñeiro. Polo visto dicía que para el 1.000.000 de yens non eran cartos. E se imos ao hospital? As derradeiras persoas que o viron no hospital de Beika antes que morrese, resulta que foron Manen e Iwabuchi. Pedíralles na comisaría de Beika que investigasen a Manen. Parece que lles debe un monte de cartos a compañeiros e a veciños. Ocúltase deles e Seika está en paradoiro descoñecido. Se tivese os millóns de yens, o normal sería que saldase as débedas.